Ser escritora, que continuo tormento. Pola rúa sinálanche constantemente, e non para ben. Na rúa murmuran de ti. Se vas ao faladoiro e falas de algo do que sabes, chámante bachillera. Din que te escoitas a ti mesma, que o queres saber todo. Se gardas unha prudente reserva, que fatua, que orgullosa. Hoxe imos vos falar de tres mulleres importantes para a nosa cultura. Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal. Tres mulleres que romperon co canon da época que as limitaba o rol de esposa e nai. Rosalía de Castro naceu na Galiza finisecular e conseguiu facerse un oco nun mundo predominantemente masculino. Nas súas obras denunciou a situación da muller, a que consideraba escrava da estrutura social da época. Entendía o matrimonio como un cárcere para as mulleres, xa que dependían en todos os aspectos do seu home. Criticaba tamén a presión social a que eran sometidas por parte das outras mulleres, é dicir, non había sororidade. Cando mostrou a súa capacidade intelectual, de seguida foi rexeitada por saír do camiño que tiñan marcado as mulleres. Tan só se valoraba a sentimentalidade e irracionalidade e o sentido emocional das súas obras, deixando aparte a faceta intelectual de Rosalía, que quedou no olvido. Nunca chegou a cadar a mesma importancia que os homes no seu campo, pois as mulleres estaban excluídas do mundo do poder, da autoridade e dos ámbitos de importancia. Así lle sucedeu a Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal, que eran considerados bichos raros por atreverse a escribir, mulleres tolas por dedicar máis tempo a escribir ou a ler que ás tarefas do fogar. A capacidade intelectual das mulleres foi sempre cuestionada. Foi por iso polo que Concepción Arenal tivo que travestirse para poder entrar na Facultade de Dereito. Foi rapidamente descuberta, pero tras moito insistir conseguiu que se lle permitise asistir ás clases, aínda que só como ointe. Por este motivo, Concepción Arenal, que se deu conta de que as normas e as leis eran as ferramentas que utilizaban os homes para excluir as mulleres dos espazos de poder, traballou toda a súa vida para equipar os dereitos legais dos dous sexos. Por outra banda, viuse obrigada a adoptar un pseudónimo para poder publicar os seus escritos, algo que pon de manifesto toda a exclusión da muller no ámbito intelectual. A muller, se escribía, perdía a súa feminidade, posto que esta era unha actividade racional e intelectual e, polo tanto, exclusivamente masculina. Unha muller que escribía era considerada demasiado varonil. Atopamos o mellor exemplo na coruñesa Emilia Pardo Bazán, importante figura do naturalismo español, da que se dicía que poñía os pantalóns para escribir. Pese a todas as críticas ás que tiña que facer fronte, Pardo Bazán foi capaz de antepoñer a súa realización persoal e o seu crecemento intelectual ao seu rol como esposa e nai, marchando para Madrid a desenvolver a súa actividade como escritora. Reclamou un sillón na Real Academia Galega, que lle foi negado en 4 ocasións debido á súa condición de muller, pero finalmente aceptado. Un dos motivos polos que non foi aceptada anteriormente é porque a presencia dunha muller faría peligrar a reputación e a autoridade desta institución. É dicir, por máis que as mulleres demostraron repetidamente a súa capacidade para realizar actividades tradicionalmente masculinas, non poderían acadar nunca a mesma categoría e o mesmo recoñecemento que un home, porque as leis, as institucións e o poder estaban en mans daqueles que querían manter os seus privilexios. Ao rachar con esta estreita identidade femenina, tiveron que construir outro modelo de muller máis alá do rol de nai, esposa e filla. Só deron os primeiros pasos dun camiño que debemos continuar nós.